Este sábado, as augas do Río Miño van a acoller a uns convidados de excepción. Bea Gómez Cortés, campeona del mundo, olímpica, Gaspar, olímpico. Bueno, en definitiva, el sábado vamos a tener en el agua a 8 olímpicos compitiendo. Competidores de luxo para un evento de gran magnitude. Trátase da cuarta travesía a nado do Río Miño, cidade de Lugo. Desde o Concello estamos satisfeitos sempre de colaborar en calquera modalidade deportiva, porque, como sempre dicimos, a actividade deportiva é importante para a saúde e o benestar das persoas, porque, además, o deporte permite transmitir valores que son moi importantes, de esforzo, de solidaridade, de compañerismo, etc. Terá lugar unha carreira popular de 200 metros, na que poden participar ata os máis cativos, mas as probas estrelas son a travesía de 1.500 metros e a mínimo de 5.000. Hai 200 inscritos na proba lucense, que será unha das poucas que se celebren este ano en Galicia. Este año solo hay 6 travesías que están inscritas en el circuito de aguas abiertas de Galicia, pero son 6 travesías escogidas en base a una serie de parámetros, y la nuestra ha sido una de ellas que la Federación ha escogido para que se celebre en ella una prueba que es la de 5.000 metros de circuito de aguas abiertas de Galicia. A exigencia física é altísima, ainda que quizáis na vindeira edición vexamos ao deputado de Deportes formando parte dela. Hai unha cousa que me preocupa como deputado de Deportes, é que vamos a ter que empezar a practicar algunha disciplina en serio. Eu non sei a natación como levas ti, Miguel, pero, bueno, o mellor temos que plantexarnos de cara ao próximo ano xa tomar partido nalgúna destas disciplinas. O pistoletazo de saída darase o sábado ás 11 da mañá na área recreativa Os Robles, e as probas estenderanse ata a primeira hora da tarde. Será entón cando os competidores poidan recargar pilas cun pequeno xantar. Agora só queda cruzar dedos e agardar que os asistentes gocen dunha competición digna duns Xogos Olímpicos.